O alcalde Adolfo Muiños e a directora da oficina de CaixaBank na localidade Reyes Hermida asinaban esta mañá un novo convenio que posibilitará a posta en marcha dun programa de reforzo escolar para menores de familias en situación de vulnerabilidade. O proxecto que imos financiar ou que imos asinar o convenio de financiamento é un proxecto que vai permitir que familias ou casas, crianzas en xeral, con menos recursos poidan acceder pois a un sistema de aulas de apoio que permita que non perdan o ritmo do resto dos compañeiros. Non é evidentemente un sustitutivo do que poderán ser as clases particulares máis clásicas, pero sí que é un proxecto de educación de reforzo daquelas familias, daqueles rapaces que precisan deste apoio desde a área de servizos sociais. A alma de CaixaBank é a obra social, vale? Un dos principais fundamentos da nosa entidade é poder revertir os nosos beneficios na propia sociedade. Vale? E con estes pequenos actos, aínda que sean pequerrechos, pero que nos tocan moi de carón a todos, vale? Contribuímos a que a nosa sociedade avance. É moi triste que os rapaces, pois por non ter medios, non podan seguir nas aulas e ter un fracaso escolar máis evidente por non ter recursos. E aquí é onde entramos nos apoiando este tipo de actividades. Vale? Con este tipo de actividades pretendemos que todos teñan as mesmas oportunidades de cara ao futuro. Os servizos sociais municipais serán os encargados de desenvolver agora este programa, para o que a entidade bancaria realizará unha achega duns 2.000 euros.